O primeiro que quero é agradecer en nome do Grupo Popular, do Partido Popular e tamén da familia todas as mostras de pesar que estamos a recibir no día de hoxe, de moitísimas persoas, tanto de persoas que coñeceron máis directamente a don Manuel Fraga, como do resto de asociacións e grupos partidos, insisto, o noso agradecemento. Eu quería aproveitar pois simplemente para lembrar a unha persona extraordinaria que para nós en Galicia, como é normal, o fundador do Partido Popular, pois representou moito, tanto a súa labor ao fronte do partido como sobre todo á fronte da Xunta. Nos deixan unha obra inxente, unha obra que tardaremos tempo en poder repetir por moitas circunstancias, pero tamén entre elas pola inmensa personalidade do presidente Fraga que faleceu onte.